Todo listo para celebrar a maioría de idade da Feira Franca, unha festa que milleiros de persoas agardan ano tras ano e que chega pisando forte. Pese a que ao principio estivo a cousa un pouco parada, segundo os comerciantes. Pues estuvo bastante parado, se animó realmente esta última semana, que esta última semana bien, pero hasta esta última semana debe ser que salimos de fiestas, de peregrina, entonces hasta esta última semana estuvo parado, pero ahora vamos funcionando. Dende a hostelería tamén están máis que satisfeitos coa acollida desta 18ª edición da Feira Franca. Sí, este año un pelín mellor que o ano pasado e que o anterior quizás. Parece que sí que, bueno, xa temos reservados de aí máis de 15 días, que está todo cheo, e bueno, en principio a ver que salga todo ben, o tempo vai axudar, e nada, organizarse ben, que salga todo ben. Se aínda non teñen o seu traxe, saiba que Pontevedra teñen tendas onde os poden alugar ou mercar a un bo prezo. E os alquileres este ano temos aquí unha oferta, que son os traxes que son máis antigos, de segunda mano e así, que están só en venta a 30 euros, e o resto son os de muller, de dama ou de princesa, e logo tamén temos os de mesonera, estarían o alquiler entre 30, 35, 40 euros, e a venta sería o doble do alquiler menos 5 euros. E os de home estarían rondando entre os 25 e os 35 euros. Logo temos aquí uns traxes especiales, que son con telas especiales, moito máis elaboradas, que ascendería. O precio sería de alquiler 70 euros e en venta 120, 130, depende do traxe. Na variedade está o gusto, pero a xente elixe traxes cómodos e frescos para vivir e celebrar este día tan intenso na Boa Vila. Mesonera, trajes cómodos, los chicos cómodos, túnicas, el típico traje campesino, que es como más cómodos van y fresquitos, que es lo que quieren. E dende o mundo da hostelería levan meses preparando esta xornada. Trátase dun día moi importante para eles e para todo o mundo, xa que todos debemos estar preparados para voltar ao medievo. Despois, nada, prepárase da seguinte maneira. Nos temos unha inversión moi grande en louza de barro, porque vai todo en louza de barro. Toda a xente que come nas terrazas son sobre 200 personas. E imagínate, pois, doble plato, cuchara, bueno, os cuchillos son de madeira, ademais. E despois tamén vai todo en mesas, bancos, sillas, e aparte que vai todo en toldos con tela de saco, tamén tapado para que a xente non pase sol, non pase calor, perdón, co sol e demais. Bueno, pois esa é a preparación. Xa o saben, venres 1 de setembro, dende as 7 da tarde, os pregoeiros anunciarán o comezo da Feira Franca polas rúas da cidade. Ás 10:30 chegará o espectáculo da Praza da Ferrería. En a xornada do sábado 2 de setembro sobran as presentacións, actividades para todos os públicos e para todos os gustos. Iso sí, veñan preparados porque en Pontevedra, ata o último recuncho, volvo medievo.